Moi boa a todas, moi boa tarde a todos. Antes de nada, agardo que tanto vós como as vosas persoas achegadas esteades o mellor posible nestes tempos difíciles. Eu son Aldara Cidrás, son investigadora predoutoral contratada no grupo de investigación Histagra da área de Historia Contemporánea desta universidade e douvos a benvida a unha sesión máis do ciclo de videoconferencias arredor da COVID-19 organizado polo Campus da Cidadanía da Universidade de Santiago de Compostela. Como sabedes, dende hai varias semanas, o Campus da Cidadanía está dando oportunidade de facer chegar á comunidade universitaria, así como a aquelas persoas que están interesadas en xeral, a opinión de expertas e expertos sobre esta crise que estamos a vivir a día de hoxe. Crise que é sanitaria, pero que non só se entende dende o punto de vista da saúde, e por iso un dos grandes acertos deste ciclo de conferencias é a súa clara aposta pola interdisciplinariedade. E hoxe a quenda chega á historia, porque aínda que o futuro que nos agarda sempre é incerto, se miramos ao noso pasado, tal vez poderemos atopar algunhas das respostas que procuramos no presente. Antes de introducirvos ao poñente de hoxe, vouvos explicar moi brevemente o funcionamento da sesión. A conferencia será duns 20 minutos e a continuación se abrirá unha rolda de preguntas na que todas vós e todos vós poderedes participar. Para facelo, só tedes que escribir a vosa pregunta na sección de preguntas e respostas que atoparedes aquí abaixo da aplicación, ao lado da icona de colgar a chamada, e o único que vos rogamos, iso sí, é que agardedes ata o final do relatorio para facer as vosas preguntas tal e como faríades nunha conferencia presencial, para así pois evitar repetir preguntas que ao mellor xa van ser tratadas ao longo da propia palestra. A persoa que nos acompaña hoxe vainos falar de pandemias pasadas, da súa memoria e de como podemos calibrar a fondura da crise actual. El é Lourenzo Fernández Prieto, catedrático de Historia Contemporánea da USC, director da Cátedra Juana de Vega e investigador principal do Grupo Histagra. Histagra, para as persoas que non coñezades, é un grupo de referencia competitiva que investiga cuestións arredor da historia agraria e política na Galiza contemporánea. E dende que comezou a pandemia, integrantes do grupo veñen redactando artigos sobre o coronavirus con perspectiva histórica e, de feito, se vos interesa a temática da palestra de hoxe, recoméndovos que lle botedes un ollo a estes artigos que están dispoñibles no blog do grupo a través da súa web histagra.usc.gal. Divulgador nato e home todoterreo, o profesor Fernández Prieto está especializado na investigación arredor da construcción da modernidade en Galicia, no mundo rural e na Guerra Civil. Pero, ademais de dirixir múltiples proxectos de investigación, múltiples teses doutorais, etcétera, é investigador habitual en diferentes medios de comunicación e, en concreto, en La Voz de Galicia poderedes atopar varios dos seus artigos de opinión nos que, dende unha perspectiva moi audaz, analiza o tempo presente que actualmente, como sabedes, está marcado polo coronavirus, dende o único que coñecemos, ou máis ben queremos coñecer, que é o pasado. E xa, sen máis dilación, cédolle a palabra a Lourenzo Fernández Prieto, que por quen estades aquí a través das vosas casas hoxe, e a súa conferencia titulada A historia en tempos de andazo, coñecer pasados e pensar futuros. Agardo que a disfrutedes, moitas grazas e ata despois. Bueno, pois moitas grazas, Aldara, por esa presentación tan bonita, e espero que sexa oportuna e merecida, ademais, non? E moitas grazas tamén polo convite á Universidade de Santiago, ao Campus da Cidadanía. Aproveito primeiro a oportunidade para dirixirme aos meus colegas e ás miñas colegas da universidade, non? E sei que falo tamén para os de fora, pero estas conferencias sei que están tendo bastante impacto tamén internamente, non? Entón falo para dentro e falo para fora. Fora hai moita fame de historia e eso ten que ver con que vivimos nun mundo no que o futuro é incerto. E eso nos obliga a pensar moito no presente e no pasado. Vou dividir a presentación en tres bloques. Bueno, primeiro farei unha breve presentación, logo falarei da memoria das pandemias para entender o presente. Falarei da historia das crises, explicarei por qué, e logo sacaremos algunha conclusión, non? Estamos nun tempo confuso, no que a palabra máis repetida é incerteza. A seguinte palabra é medo. Non se utiliza, pero está aí, non? Delimon xa fixo un libro, un famoso modernista francés hai moitos anos, sobre o medo en Europa. O medo é un gran motor. E liberarse do medo foi un dos grandes logros da humanidade nos últimos 250 anos. Por eso falamos das luces da Ilustración frente ao medo anterior. Aínda que antes tamén había moita luz, de eso falaremos hoxe tamén, non? Pouco podemos decir os historiadores do que realmente interesa, porque o que realmente interesa é o que vai vir. Pero os historiadores falamos do pasado, e a pregunta é, e que nos temos que facer hoxe, é quen pode falar do futuro. Iso é o que nos gustaría, outra cousa é que sexamos capaces, non? O que facemos os historiadores é pensar o presente servíndonos do pasado, pensar históricamente o presente, non? Utilizamos modelos historiográficos sobre o pasado, utilizamos as crises como laboratorio, porque as crises efectivamente son o laboratorio principal do noso coñecemento, non? Buscamos regularidades que non existen, porque non hai regularidades na historia, pero sí que hai referencias, non? E hai elementos referenciais que nos sirven para situarnos e para pensar o presente e para facernos, veremos, preguntas sobre o futuro. Pensemos históricamente este presente para poder facernos esas preguntas sobre o futuro. Algunhas preguntas correctas, non aspiramos a máis, a formular correctamente algunhas preguntas. As respostas non son materia nosa, pero as preguntas sí, non dos historiadores polo menos, non? Estamos en tempo de preguntas, pero non todas as sociedades nin todas as culturas teñen a mesma vontade e capacidade de facerse preguntas, nin históricamente nin hoxe. Os xudeos, e veredes por que os menciono, presumiron sempre do orgullo da pregunta. E seguimos tendo que aprender deles, e sobre todo nestes tempos de tribulación, onde a nosa tradición cultural cristiana recomenda non facer mudanza. Escuitarédelo moitas veces esto. Unha cultura histórica nosa que dende hai medio milenio, e dice pronto, medio milenio, excluíu aos xudeos e aos musulmáns. É dicir, aos que se facían preguntas e aos que eran científicos. E iso ten custes. Pero volvamos ao século XX. As ciencias sociais, que todo miden, tamén a historia, na medida en que quere ser ou quixo ser ciencia social, se especializaron despois da Segunda Guerra Mundial en estudar as regularidades. As regularidades estructurais, as estructuras. O que se movía, pero pouco. Ninguén esperaba nin quería grandes cambios, non? E con ese coñecemento facíase a prospectiva. Na última década, a crise financeira, os cambios políticos, a aparición dos populismos autoritarios e agora a COVID van anulando a nosa capacidade de confianza na prospectiva. Descoñecemos o futuro, pero agora ademais creo que estamos empezando a darnos conta de que descoñecemos o futuro. Quen propoña futuros ou está expondo intereses ou está pronosticando como fan os nosos colegas matemáticos, manexando números e facendo proxeccións que se demostran creíbles, limitadas, depuradas e manexando moi ben a información. Propóñovos usar un compás, unha guía para ter coñecemento do presente, e esa guía é o coñecemento do pasado. Hai que saber usalo e hai que facer as preguntas para intentar entender. Falaremos primeiro da memoria das pandemias, porque a memoria que manexamos sobre o pasado permite entender moito sobre a nosa propia ignorancia. E a ignorancia é perigosa, polo tanto, solucionar a ignorancia, eliminar a ignorancia é fundamental. E logo falaremos da historia das crisis, porque son o elemento central da análise histórica dos procesos e dos acontecementos. Son os gonzos da historia. Cando o vello non acaba de morrer e o novo non acaba de nacer, que é unha frase famosa dunha novela famosa, pero non tiro por aí. O que quero é utilizar as crises, e o que facemos os historiadores e as historiadoras, é utilizar as crises para calibrar xustamente os contextos e establecer modelos. E o que temos que facer neste momento é calibrar a dimensión histórica desta crise. Estamos nunha crise ou non estamos? É fonda ou non é fonda? É de longo prazo ou de curto prazo? Cal é a súa lonxitude de onda no pasado? Cal é a dependencia da traxectoria que din os economistas e os sociólogos respecto do que hoxe nos está ocurrindo? Cales son as inercias? Todo eso que nos queremos preguntar. Temos a capacidade de análise da memoria dos discursos do pasado e temos, como dixen, os modelos historiográficos construídos. Moita investigación e moito coñecemento. Imos falar primeiro da memoria das pandemias. Creo que estades vendo unha imaxen onde, en fin, vense as nosas bisavoas e os nosos bisavós nunha cidade europea ou americana. Podía ser en Xapón, podía ser na China, podía ser en España ou en calquer outro sitio, utilizando as máscaras que hoxe estamos utilizando. A gripe do 18-19 é o grande andazo lembrado, o que deixou máis marca. E nestas circunstancias actuais foi evocado por todo o mundo, polos epidemiólogos, polos medios de comunicación, polos historiadores. Lémbrase as cifras de mortos, a súa extensión e as similitudes co que hoxe nos está pasando. Pero imos explorar brevemente o significado daquela gripe. O nome, o número, a memoria e a historia. Empezando polo nome. Estes días arguméntase en España que, bueno, é un nome inxusto. Chámase española porque, como é ben sabido, o resto dos países europeos eran belixerantes e unha parte dos americanos, había censura militar, polo tanto non circulaban as informacións. A prensa española, en cambio, publicaba as informacións, daba conta do andazo, da pandemia e do elevado número de mortos, e, polo tanto, o resto dos países chamáronlle gripe española. Bueno, igual que hoxe Trump lle chámalle gripe chinesa, con ese mesmo ton de botarlle a culpa aos demais, non? Esa pode ser unha explicación. Pero visto desde hoxe, para nós ten outra lectura. Digamos que a lectura de que non se debe chamar española, porque é un infundio que procede da pérfida Albión ou dos malísimos holandeses errantes, é algo que hoxe parece que pesa moito pero podemos lelo de outra forma. Podemos lelo, en vez de con desde un discurso imperial e patrioteiro simplón, para descubrir o grado de modernidade que había na España da época, o grado de libertade de expresión, o grado de profesionalidade dos medios de comunicación e o grado de capacidade de desenvolver xornalismo á mellor altura de 1918. Esa é a lectura que eu vos propoño, e non sei que vos parece, pero esa é a lectura que eu desde logo fago como historiador, non? Unha lectura que nos libera ademais do atraso e nos sitúa no mundo, en un mundo moi moderno, non? Que podía ou non levar estas imáxenes, pero que se parecía moito a este que estamos vendo aí. En canto ao número, tamén é moi revelador, porque conmemorouse agora ao final da Primeira Guerra Mundial, que foi un auténtico shock traumático para toda Europa. Foi a clave que definiu a chegada dos fascismos, aqueles soldados que tiñan estrés postraumático colectivo en Francia, en Alemania sobre todo, en Italia sobre todo, e, en fin, eso foi moi estudiado polos historiadores, a relación que hai entre os arditi italiano, por exemplo, e a chegada de Mussolini ao poder, non? Aqueles soldados desmovilizados que sufriron moito. En fin, tedes na cabeza Vietnam, pois imaxinádevos un Vietnam en toda Europa e con milleiros, millóns de soldados desmovilizados. Eso é a Europa de 1919-1920. Sin embargo, na guerra morreron 10 millóns de persoas, houbo 20 millóns de feridos e na gripe morreron entre 50 e 80 millóns de persoas en todo o mundo. A conclusión é doada. Os andazos provocan moito máis mortos que as guerras. Outra cousa é que recordemos máis as guerras, conmemoremos máis as guerras e utilicemos as guerras non só para matarnos, históricamente, sino tamén para construir unidades, non? Ou para construir imperios, ou para construir nacións basadas no militarismo. En este momento, por exemplo, falamos moito de que isto non é unha guerra, isto non require unha linguaxe militar, sino unha linguaxe de coidados, non? Pero, sin embargo, as inercias do pasado, como vedes, están aí. Non é que o diga eu, moitos historiadores que estudaron a violencia o din, e sobre todo é unha autora, Joanna Bourke, que vos recomendo, que na súa historia íntima da matanza explicou isto moi ben, non? Aquel andazo quedou tamén na memoria familiar. En fin, se preguntades a xente que ten 80 anos, teñen moita memoria de quen morreu, do que pasou, do que lles decían, de como se comportaron naquela gripe, no? A min, por exemplo, morreume un tío bisavó e aínda temos as fotos na casa daquel gran enterro. Foi todo o mundo ao enterro, eh? E non había distancia. Pero bueno, as cousas non sempre se fan ben. O certo é que daquela, por exemplo, se xeralizou o uso das máscaras nos transportes urbanos, non? Podedes ver tamén, me parece, ou verédelo axiña, os bandos dos concellos. Apareceron estes días tamén, pois, o Concello da Cañiza sacaba un bando indicando cal tiña que ser o comportamento dos cidadáns diante daquela pandemia. O que me parece moi revelador é que aínda continúa, e con moito vigor, e será máis vigoroso nestes tempos, está sendo xa, o debate histórico e médico sobre a orixe daquela pandemia, daquel andazo e a súa propagación. Hai historiadores, en fin, dos que eu me fío moito, como Alfred Crosby, o que fixo o imperialismo ecolóxico, que defende a idea de que aquela pandemia se orixinou en campamentos militares norteamericanos. E o paciente cero, en teoría, está nun campamento de Kansas. Non se descubriu, digamos, o perigo do andazo, porque todos aqueles soldados estaban preparándose para vir a Europa, entraron polo porto de Brest a maioría, na Bretaña, e desde aí a axudar aos aliados contra os grandes imperios centrais e gañar a guerra. E iso foi o que fixeron. Efectivamente, agochouse a noticia do andazo e por eso se coñeceu a través de España, da prensa española e do efecto que tuvo aquí, non? Pero en realidade hai outros autores, e sobre todo os expertos do Instituto Pasteur, que manexan outra hipótese. Din que tamén veu da China. E, bueno, teñen varios datos para demostralo. E, sobre todo, moi recentemente, un historiador canadiano, no 2014, manexando novas fontes e novos datos, ubica a aparición daquel andazo da gripe nos casi 100.000 chineses traballadores contratados para traballar detrás das liñas francesas, inglesas e belgas na retagarda, non? Claro, en 2016 a Asociación Médica Chinesa negaba radicalmente nun artigo científico moi profundo que a China tuvera nada que ver con aquela gripe española. É dicir, si 100 anos despois seguimos discutindo a orixe, a intensidade, a propagación, os mecanismos daquela gripe, imaxinádevos que podemos saber de verdade sobre o que nos está pasando hoxe. Precisamente o que quero chamar a atención é sobre que estes debates académicos desde hai 100 anos deben de relativizar o engreimento do presente e deben de obligarnos a asumir a modestia da nosa propia ignorancia. Pasemos á peste negra. É unha referencia máis antiga, pero non por eso menos presente na literatura, na arte. En fin, estades vendo a San Roque. En todas partes hai San Roques, e San Roque é o santo da peste. Pode ser máis guapo, como este italiano da dereita, ou un pouco menos guapo, como este que está con un anxo na esquerda. Pero a peste negra é a gran referencia da peste. De feito, a palabra peste se manexa desde aquela tanto para os andazos da vide como para todo tipo de andazos. Peste é prácticamente sinónimo de andazo. Pero como está asociado ao medievo, ou ao século XIX como moito, e sobre todo ao século XVII e XVI, deixou de utilizarse, non? Pero detrás da palabra peste está a peste bubónica, ou o cólera, ou a variola, ou calquera outras formas de enfermidade contaxiosa, non? Aquela peste arrasou Europa entre o ano 1347 e 1353. Cando digo arrasou, estamos falando de 25 millóns de mortos, só en Europa. Casi o 40% da poboación. Estamos falando de que houbo cidades italianas, que foi donde máis se propagou e a donde chegou, e donde había unha rede de cidades moi importante xa naquela altura, que non recuperaron, houbo cidades do norte de Italia que non recuperaron a poboación que tiñan no século catorce. Non a recuperaron hasta o século XIX. Imaxinádevos, digamos, o nivel de catástrofe demográfica do que estamos falando. E tamén ten un paralelismo co andazo actual, e como di a miña compañeira de despacho moi agudamente, tamén veu da China, trouxo a un italiano e entrou por Venecia en barco. Hoxe, posiblemente, chegou a Europa tamén a través de Italia, ou polo menos eso parecía naqueles primeiros momentos, xa saberemos por onde chegou, e en vez de vir en barco e tardar 10 meses, veu en avión e tardou unha semana en descubrirse. Digo que tivo moito impacto en toda Europa e deixou marcas duradeiras, non só San Roque e a devoción a San Roque. Supoño que sabedes que o patrón de Santiago non é Santiago, sino San Roque, non? Santiago de Compostela, quero dicir. As corentenas, xustamente as corentenas, hoxe deberíamos de falar de quincenas, porque este virus incuba 14 días, aquel incubaban 39 e dai o nome de corentena, non? As máscaras xa aparecen daquela, as máscaras dos médicos, aínda que logo se utilizan e as asociamos ao Carnaval de Venecia, pero teñen que ver con esto, non? O confinamento, o aillamento das poboacións como principal medida para combater a peste, xa foran practicados na antigüidade, en fin, non quero ir máis atrás, pero xa na peste antonina, xa en Exipto, e xeneralizáronse a partir daquel momento como un método que se seguiu utilizando nas sucesivas pestes do século XVI, XVII, XVIII e aínda no cólera do século XIX en parte. Pero aquela peste foi moi importante por outra razón, se nos dá moitas pistas respecto do que queremos explicar hoxe. Porque aquela peste abriu tamén conflictos importantes. Abriu un conflicto entre a razón científica e a razón máxica. Entre a razón analítica, sen prexuízo, baseada na observación, o que facían os médicos musulmáns e os médicos xudeos, precisamente, que pouco despois foron expulsados da península Ibérica, no, do Reino de Castela e do Reino de Aragón. E polo outro lado temos os flaxelantes e a Inquisición. O hábito de flaxelarse, que existe tamén hoxe, seguimos vendo nos chiitas, pero que aínda se conserva en moitas culturas españolas do sur, ten que ver precisamente esa flaxelación, bueno, ou certas sectas relixiosas católicas, ten que ver precisamente con que diante da non explicación daquela mortandade apareceron grupos de flaxelantes que recorrían os camiños de Europa expiando os pecados. Cheos de sangue, cheos de ratas e cheos de piollos que os seguían a todas partes, expandindo a peste bubónica por todas partes. Pois ese contraste entre o que uns querían facer e o que outros máxicamente querían conxurar ten que ver coa aparición do que a partir daquel momento vamos chamar Renacemento, precisamente. Pero ademais a peste, xunto coa fame e a guerra, e chamo a atención, hoxe algo de guerra temos, non temos fame na maioría do mundo, desde logo non en Europa e en América occidental, ou non no sector, digamos, non na maioría da sociedade, pero solo temos a peste, no? Pero a peste unida á fame e á guerra foron un elemento central da crise baixo medieval. E cando falamos de crise baixo medieval, estamos falando de dous séculos que alumean non o mundo dos séculos posteriores, sino o mundo ata hoxe. E póñovos un exemplo. Galicia ten castelaos, pero non ten castelos. Ten fidalgos, pero non ten grandes casas nobles. E en parte eso se debe a que a reacción que houbo diante da perda de man de obra, diante da perda de rendas, como consecuencia das consecuencias demográficas daquela peste baixo medieval, deu lugar a unha reacción feudal brutal, non só en Galicia. En Galicia chamáronlles malfeitores e contra eles nas décadas seguintes e no século seguinte alzáronse as revoltas irmandiñas, que foron as que acabaron tanto cos castelos, como sabedes, como coa grande aristocracia. Pero é que desde 1358 empezaron as jacqueries en Francia. Os ciompi florentinos, que eran artesáns, rebeláronse contra os seus patróns. A famosa revolta de Wat Tyler en 1381 ten que ver tamén con este ciclo. E a remensa catalán de 1462 tamén ten que ver con este ciclo. É dicir, o grande conflicto entre os servos e os señores feudais, por decirlo así en términos moi bruscos e vagos, vaise producir como consecuencia e a raíz das guerras derivadas daquela peste e das fames derivadas daquela peste. E en todo caso interrelacionando unhas coas outras. E isto vai producirse en sucesivos ciclos coa variola, co cólera, prácticamente ata que, digamos, eses grandes andazos desaparecen a final do século XIX e de aí a memoria da repentina e inesperada gripe do XVIII. Tan repentina e tan inesperada como esta peste, como este andazo que temos hoxe. Pero non deixa de ser curioso que recordamos a peste negra, temos memoria dela, non é difícil, digamos, que calquera saiba que é a peste negra, temos unha memoria moi forte da gripe do XVIII, e en cambio, aquelo do que realmente temos memoria, aquelo que realmente deberíamos recordar, aquelo que se preguntamos na casa ás nosas avoas e aos nosos avós ou aos nosos pais nos contarán, deso non temos memoria. Porque a memoria da que deberamos de falar hoxe e da que deberamos de referirnos hoxe é a da tuberculose da posguerra civil española. É curioso, a verdade é que é moi curioso que teñamos tanta memoria viva do máis antigo e non teñamos memoria da tuberculose. A razón é simple. A razón ten que ver con que aquelo aconteceu na dictadura, na construción dunha dictadura totalitaria e orwelliana que manexou a información non como fake news, sino dunha forma totalitaria, é dicir, non había máis información, non chegaba máis información que a que chegaba a través dos medios oficiais. E por si eso fora pouco, toda Europa estaba ocupada polo nazismo e o único que podía facer a xente, si o conseguía, era escoitar a BBC de un Londres que estaba sendo sometido a bombardeos e, polo tanto, tiña outros problemas, non? Estamos falando da tuberculose unida á fame, unida ás prácticas xenocidas, unida a medio millón de persoas nas cadeas, unida aos campos de concentración, unida a un mundo absolutamente desastroso, como os que vedes nas películas de Hollywood, pero non en Alemania, nin en Rumanía, nin na Unión Soviética, senón aquí. O esquecemento daquel pasado incómodo, eu creo que nos dá algunhas pistas do que sabemos e queremos lembrar e de onde chega a nosa ignorancia. Estamos falando, e tedes aí os datos, dos efectos dunha tuberculose antes da penicilina. Si queredes medir a importancia da penicilina, buscade nos rueiros as rúas que se chaman Dr. Fleming e entenderedes por qué a partir dos anos 50 Fleming se convertiu, digamos, nunha especie de heroe desde o momento en que chegou a penicilina. E por algunha extraña razón, medio popular, desde logo non política, pero sí bastante humana, o doctor Fleming convertiuse en España, máis que en ningún outro sitio probablemente, nun gran heroe. Bueno, pois tedes os datos, non vou a, en fin, os estades vendo, me parece, non vou a detallar simplemente dicirvos algo que enlaza co que dixemos antes respecto da Guerra Mundial e da gripe, no? E é que no ano 41 morreron máis persoas e a taxa cruda de mortalidade casi alcanza a do ano 37 ou 38. E en todo caso, en números totais, morreu máis xente no ano 41 que no ano 38 e no ano 37. Vinculado tamén aos fusilamentos e tamén ás mortes nos campos de concentración, pero polo tanto tamén á guerra, pero sobre todo a tuberculose, na que ademais, e isto sí que todos temos memoria, no? Na que ademais, a que ademais hai que engadirlle a fame negra, da que fala a nosa xente, os tempos da fame. Pero así como se recorda a fame, porque logo foi utilizada tamén políticamente, propagandísticamente para falar do progreso, en cambio, correuse un velo total sobre aquelas mortes epidémicas que tuveron que ver coa tuberculose. Creo que vedes o dato tamén, o ano 41 foi o de, digamos, dous colegas historiadores, José Antonio Ortega e Javier Silvestre, estímano en 2005, e son os anos de menor esperanza de vida ao nacer de todo o século XX. 4 anos menos para as mulleres e 7 anos menos para os homes que en 1935. Calibrade o que isto significa. Temos, polo tanto, aí unha memoria incómoda, transformada, retirada do coñecemento, e o labor da ciencia, e o labor do coñecemento, e o labor da historia é precisamente buscar aquilo que está agochado, atopar o que non se quere amosar, descubrir as selvas do pasado, para entendernos, non? E vamos agora xa a enfocar o final, a última parte, falando da historia das crises. Vádesme permitir beber para poder continuar. A historia das crises como elemento de referencia para poder entender a crise actual. Bueno, os historiadores chamámoslle crise, pero ninguén quere falar de crise. Fálase de que vai haber moito paro, de que a ver que pasa co turismo, de que a ver que pasa coa construcción, de que a ver que pasa coa banca, de que a ver que pasa cos créditos, pero si unimos todo o que estamos vendo e o relacionamos coas crisis do pasado, podemos facernos algunhas preguntas, non? Temos dúas incógnitas de partida para poder calibrar a dimensión desta crise. Sabemos que é mundial, sobre iso non hai ningunha dúbida, non? Non sabemos aínda a onde chegou e como seguirá afectando, como afectará en África, como afectará a xente máis pobre de América, de África, de Asia. Irémolo vendo, non? Sabemos que haberá rebrotes, como houbo da gripe do 18, están xa anunciados e, polo tanto, estamos en pleno andazo, non? E detrás do andazo van vir as crises. Ou podemos, digamos, concluir que xa estamos nunha crise. Pero digo que temos dúas incógnitas de partida. Unha, necesitamos un método para calibrar as dimensións da crise. E eu vou vos propoñer, en fin, o que nos permite a historia e a historiografía. E necesitamos datos. Claro, esas ciencias sociais que manexan constantemente datos necesitan os datos, pero xa vistes polo que levamos dito que os datos pódense agochar hasta o punto de desaparecer. Desapareceu a tuberculose da nosa memoria, incluso da memoria da historia da medicina, incluso da memoria, digamos, da investigación sobre o pasado. Aínda que é certo que hai colegas como Miguel Ángel del Arco e outros, e tamén xente de historia da medicina, que siguen indagando e traballando sobre ese tema, no? Con pouco caso E con moi poucas axudas. Espero que ahora lles den algúns proxectos de investigación para desenvolver eses traballos, que non van do COVID, sino da tuberculose, da gripe. Digo que necesitamos datos e os coñeceremos no futuro. Hoxe é imposible que teñamos datos. Faime moita gracia todo este debate que hai e este uso político curto do manexo das cifras, cando en realidade o que nos di o coñecemento do pasado é que hasta que todo isto pase non poderemos analizalo con distancia, non? Non poderemos facer un análise forense. E eu creo que isto é bastante obvio. O que pasa é que nos movemos coa idea de coa ilusión de que temos toda a información, de que podemos controlar as nosas vidas e podemos controlar todos os datos que explican o que está pasando. E ese é un dos moitos errores que cometemos para analizar o presente e para analizar o que nos pasa desde o meu punto de vista. Necesitamos un pouco máis de modestia e entender que aínda que se poden depurar as cifras e que hai que depurar os datos e que hai que criticar os datos, ni siquiera os temos a man non podemos telos, temos que esperar un pouco para telos, non? Salvando, insisto, ese maravilloso traballo que puiden seguir, aínda que entendo pouco deso, pero que puiden seguir dos nosos colegas de matemáticas que sí que están depurando todas esas cifras, saltando todos os engaños para intentar saber polo menos cal é a evolución da curva, e o están conseguindo, sin duda. Vamos a falar primeiro da crise do modelo da posguerra europea, despois do longo prazo e, por último, da saída da crise, con algunha boa noticia, espero, non? Que é o que está en crise? Eu creo que hai poucas dúbidas, e se hai algunha dúbida xa o dixo unha das poucas mulleres que goberna un país neste momento que está saindo da crise, unha é Nova Zelanda e outra é Angela Merkel en Alemania, no? E ela foi a primeira de toda Europa que dixo enfrentámonos a unha situación como a do 45. Bueno, moitos colegas meus están discutindo que eso non é así, efectivamente, isto non se parece ao 45, non é equiparable. Pero cando ela o di, está dicindo algo moi poderoso, e eu creo que ten razón, non? Está apelando á memoria que teñen os alemáns sobre o 45. E o que quere decir é, ademais, outra cousa, que desde logo, desde o punto de vista dos datos, eu creo que se pode decir. Hai unha crise económica que vai vir, que é unha crise económica da economía definida despois de 1945. Da economía definida polo Plan Marshall, definida polos organismos internacionais e definida polo todos os mecanismos de reconstrucción que no mundo occidental se desenvolveron para non ter máis crises, aprendendo do 29 e aprendendo do que xa dixera Keynes despois da Primeira Guerra Mundial. A sociedade de consumo de masas vai entrar en crise, está entrando en crise, estaba xa en crise, aínda que só fora por razóns ambientais e de conciencia ambiental, como veremos. É unha economía basada no consumo de enerxía barata, e estamos traballando en enerxías alternativas e moito máis que teremos que traballar, pero alternativa non quere dicir barata, son dous conceptos diferentes, como ben sabemos. Estamos na crise da globalización posterior a 1989, porque cando cae o muro de Berlín, non sabemos o que vai pasar. Unificamos Alemania, inventamos o fin da historia, que quere decir que todos vamos a ser maravillosos, hai unha fuxida cara adiante, que lle chamamos globalización, mundialización, como queirades, pero que inclúe dúas cousas moi extrañas. Inclúe un capitalismo autoritario de comité central, algo nunca visto. É dicir, un capitalismo dirixido por un comité central dun partido comunista e que afecta a unha parte fundamental da humanidade e que se dedica a competir e a producir con un gran éxito e a mercar e a facer dependentes a outros territorios. Trump pode non gustarnos, a min non me gusta nada, pero é a reacción a isto. Igual que Bolsonaro. Moitas veces as reaccións non son as que nos gustan, pero as razóns que están detrás son as que temos que coñecer, non? Bueno, e logo está a extinta Unión Soviética, que fai unha transición claramente fallida á democracia despois de Boris Yeltsin e que é un réximen que é menos importante en términos numéricos e en términos de densidade, digamos, económica no mundo que China, pero que en términos xeoestratéxicos é moi importante e en términos de desequilibrio sigue sendo tan importante. En fin, hoxe se fala de unha nova guerra fría, xa veremos, non? Sobre esa crise, hai unha crise financeira de 2008, un aviso importantísimo, unha crise derivada da burbulla da construcción, da burbulla financeira. Pero unha burbulla financeira que non eran números, eran obras construídas, non? E que levou a algúns incluso a falar de refundir o capitalismo. Durou un ano a idea, non? O que se fixo despois foi outra cousa, non? Seguir polo mismo camiño, recuperar ou intentar recuperar con un axuste moi forte, xa que non podía haber depreciacións, aquí polo menos en Europa, pois seguiuse por outra vía, pero non se modificou en absoluto o consumo depredador do territorio que estaba na base desa crise. E repito, o consumo depredador do territorio. Financiado a baixo custe. Pero que antes diso, en 2001, empezou unha guerra mundial que nunca se declarou, despois do atraque ás Torres Xemelgas. Supoño que somos conscientes que desde entón ata hoxe o mundo desequilibrouse en Oriente Medio, no norte de África e en África. Desequilibrouse e hai unha guerra non declarada que nós non asumimos como guerra máis que pola incomodidade de ter que pasar máis controles nos aeroportos. Pero nada máis. O sea, é un pouco máis complicado deixar a nosa pegada ambiental ao longo do mundo, pero podemos seguila deixando, solo que nos temos que chegar antes ao aeroporto para coller o avión e desplazarnos. Temos moitos avisos e moitas mensaxes, non? E temos dous anteriores que enlazan con este. Un é un acontecemento crítico decisivo, que además foi a serie que todos vimos, se non a tiñamos visto, cando empezou o andazo, Chernóbil, 1986. Chernóbil é a base da caída da Unión Soviética, aínda que logo o neoliberalismo e a revolución conservadora dixeron que foran eles, e incluso moitos o creímos, no? Pero en realidade foi Chernóbil o que provocou aquela situación e o que lanzou un aviso que viña sobre outro aviso, 13 anos despois, nada menos que da crise do petróleo. E quero falar da crise do petróleo, porque aí está o coñecemento que nos permitirá salir de eso. Despois da crise do petróleo, en 1973, produto tamén dunha guerra, e un acontecemento inesperado tamén, houbo unhas respostas intelectuais, científicas, tecnolóxicas descomunales, absolutamente radicais. O uso da bicicleta, o deseño dos automóviles eléctricos, todo tipo de enerxías que podían ser utilizadas, pero non se utilizaron. Seguimos 40 anos despois, a ver si empezamos co coche eléctrico, no? A cuestión é por qué. Bueno, hai razóns económicas de amortización e de inercia de recursos pero tamén culturais, non solamente económicas, tamén culturais, non? O que quero dicir é que naquel momento se deron todas as respostas, non? Pero todas esas respostas foron deglutidas e a resposta máis importante se definiu con un concepto que se chamou sustentabilidade. Pero sustentabilidade era un sustantivo, non era un adxetivo. O informe Brundtland, que coincide xustamente con Chernóbil, fala de crecemento sustentable e deglute e transforma a sustentabilidade en crecemento. Porque o mundo despois da Segunda Guerra Mundial e o mundo do capitalismo industrial non pode pensar en non medrar. Aínda que hoxe sabemos que Xapón non está medrando e non lle pasa nada, non? O informe Brundtland fala moito de crecemento sustentable, faise entre o ano 83 e o ano 87, coincide con Chernóbil e xustamente hai unha cousa da que fala tamén, do inverno nuclear. Hoxe ninguén fala do inverno nuclear, nin do medo nuclear. Desapareceu con Chernóbil aparentemente. Pero do que non fala aquel informe é de algo que xa se viña coñecendo desde finales dos anos 60, ou antes incluso, como hoxe sabemos que é o quecemento global. E o quecemento global ten que ver co último que vou dicir, que é precisamente a forma que temos de relacionarnos coa natureza. Porque do que non hai ningunha dúbida, e <laughs> a historia non dá leccións, pero nos permite un compás, unha brúxula, unha referencia para situarnos, no? Se algo está claro é que unha crise destas dimensións e destas características vai dar lugar a un conflicto. E vamos ter un conflicto. E, bueno, logo veremos que temos instrumentos para canalizar o conflicto. Témolos inventados, outra cousa é que sexamos capaces de mantelos e utilizalos, no? En todo caso, o importante é que esta crise vai moito máis a longo prazo. Falamos do curto prazo para os historiadores da Segunda Guerra Mundial e da sociedade de consumo de masas. Vayamos agora ao longo prazo. O longo prazo nos fala de unha crise, dunha componente ambiental desta crise moi potente, non? Que está citada de forma un pouco caótica, non? Si a falta de biodiversidade, As cidades que chegan ás xunglas, o pangolín famoso, o morcego. Ese é o dedo, non é a lúa. A lúa é outra cousa, non? Esta crise eu creo que o que está revelando é unha relación da humanidade coa natureza. Unha relación da humanidade coa natureza que empeza en Olduvai, que empeza, en fin, no Rift, que empeza con Lucy. E un proceso de coevolución no que estamos vivindo os humanos xunto co conxunto da natureza. Pero esta crise o que fai tamén é chamar a atención sobre un montón de chamadas de atención previas que nos falan da crise do modelo industrial depredador, que entenda a natureza como materia prima, que non ten valor, máis que o que nós lle queiramos dar, non? Non atendimos os avisos, e este é un bon momento para atendelos. Non quere dicir que o vaiamos a atender, quere dicir que é un momento no que podemos volver a chamar a atención sobre eso. A natureza é o público, ademais. Falamos da sanidade, falamos de que non se pode mercantilizar a sanidade nin se pode mercantilizar os coidados da xente maior que morreu nestas datas, non? Pero é que o máis público que temos, o máis común, o máis social, o máis colectivo é a natureza. É o globo. E todos os bens da natureza que son de toda a humanidade. Non só a sanidade pública, tamén todo o demais son os comúns que temos arredor. Non? E a nosa relación do manexo coa natureza é antiquísima. É dicir, en toda Europa non hai un só espacio virxe. Todo foi traballado, labrado, manexado polas persoas, polo gando, polas minas, pola artesanía. Non hai nada virxe, non? E, sin embargo, en fin, ata a época industrial ou ata este momento que nos damos conta, non fixemos nada que fora irreversible. En este momento sabemos que estamos facendo, digamos, desenvolvendo procesos que son irreversibles e que son depredadores, porque o modelo é depredador da natureza, non? Cal é a boa noticia? Pois a boa noticia é que, en fin, algúns dos que organizan isto, algunhas das que organizan isto saben, non? <laughs> Estou pensando en Susana, a transición ambiental está diseñada. Son programas da Unión Europea e da ONU. O renacemento rural está inventado. A agricultura ecolóxica, a lóxica agroecolóxica e o coñecemento agroecolóxico, e estás vendo aí a referencia dun dos autores principais, precisamente, de Altieri, que é o inventor do término en Berkeley xa hai bastante tempo, hai 30 anos, todo eso nos dan instrumentos intelectuais e de investigación para avanzar, ¿no? E logo temos que ter en conta unha cousa. Temos que vencer a inxenuidade e o romanticismo. Non hai natureza salvaxe. En Europa non a hai, pero en América tampouco. O que quero decir é que cando imaginamos que a Amazonía é fundamental para que sigamos respirando no planeta, como creen os meus fillos, e como creía eu tamén, descoñecemos, porque temos unha mirada colonial sobre todos eses milleiros de persoas, millóns ao longo do tempo, que viven na Amazonía, que lles chamamos tribus primitivas, pero que están manexando a natureza, que están relacionándose coa natureza, que non degradan a natureza claro, a costa de vivir pobremente e espidos. É verdade. Pero a costa tamén de saber como se pode vivir coa natureza sin destruíla. Igual que fixeron os nosos labregos e as nosas labregas, pois prácticamente ata que meteron os fertilizantes químicos e a hiperintensificación dos últimos 60 anos, que lle chamamos modernidade e desenvolvemento tecnolóxico. Pero por eso precisamente temos que revisar tamén o noso discurso sobre o pasado, non? Imos ter que afrontar un conflicto social. Todas as crises, mencionei antes a crise baixo medieval, que como quedaba lonxe, acabou ben para os irmandiños, gustounos moito, pero eso deu lugar a conflictos potentes en términos bélicos, non? E agora, pois temos algunha boa noticia, non? Sabemos como enfrontar os conflictos. Temos coñecemento, temos ciencia, temos universidades, temos que nacen tamén naquela época, temos investigación e temos democracia. A democracia representativa foi o mellor invento europeo e americano, dos europeos en América, para canalizar os conflictos, para non matarnos, para non facernos guerras internas, polo menos sí contra outros, pero non internas. E logo temos outro instrumento para non facernos guerras uns a outros, a ONU e a Unión Europea. Bueno, diredes, en fin, todo eso non vale para nada. Construir todo eso. Con ondas de democracia que levan 200 anos desenvolvéndose e que nos Estados Unidos, como estamos vendo, aínda non acabaron de chegar e de eliminar o racismo, por exemplo, e de chegar a todo o mundo, os negros estuveron moitísimo tempo sin votar, aínda que podían. E que eles votasen e que votasen os demais, igual que as mulleres, foron ondas de democracia que foron avanzando. Claro, a mala noticia é que hai veces que en vez das ondas de democracia avanzan as ondas do autoritarismo, como ocurriu en 1939, que acabou habendo 15 países no mundo que tiñan democracia. Só 15, en todo o mundo. Pois eso é o que temos que pensar. E si temos a Unión Europea e si temos a democracia representativa, temos dous instrumentos maravillosos para desenvolver. E logo temos que facer un pequeno cambio conceptual. E deixo outras conclusións porque xa non me dá tempo. Un, non hai individuos. É unha mala noticia, pero contra o que algúns dixeron cando leeron os liberais, que creían que decían eso, non había individuos, non hai persoas tampouco. Hai comunidades e sociedade, e dentro deles individuos e persoas. E se non vemos comunidades e sociedade, se só vemos individuos, entón sí que temos un problema. E entón todo o que dixen respecto do conflicto se irá nunha dirección e non noutra. E temos outro problema, que é o mercado. Non todo é mercantilizable. Non todo pode convertirse en espacio de desenvolvemento do mercado. Estamos tendo un problema coa saúde, estamos tendo un problema cos nosos maiores, non? Como decía dunha forma moi cruda, un escritor moi crudo hai pouco, claro, é que ahora doume conta, cada vez que un contable lle saca un yogur a unha persona no centro da terceira idade, está incrementando as ganancias do fondo de inversións. Pois efectivamente, esa reflexión que temos que facer. E todo isto aplicado ademais ao conxunto da natureza. Bueno, quería dicirvos algunhas cousas máis, tedes aí unha última viñeta que nos permite entender toda a capacidade de coñecemento dese capitalismo depredador que xa foi descrito no século XIX e foi descrito por Carlos Marx e que logo foi renovada esa idea, por exemplo, por Karl Polanyi despois da Segunda da Guerra Mundial e por outros, como E. P. Thompson nos anos 60 e por outros, como Miguel Altieri, nos anos 80. Pero que, no fondo, todos formulan a mesma idea. O común, o colectivo, o de todos e o duns poucos, a ganancia e o mercado. E un modelo que pode ser depredador ou non, porque ese mesmo modelo foi o que construíu a democracia liberal. E ese mesmo modelo foi o que permitiu grandes doses de benestar. E iso que vamos a discutir a partir de agora. O que sí que está claro é que vamos a ter un conflicto de enormes proporcións. Estámoslo tendo xa. Non este conflicto que vai haber no Parlamento mañá, entre uns que berran moito e se insultan e outros que se intentan defenderse, sino un conflicto que atinxe a toda a humanidade e que marca unha época. O que non sabemos, insisto, é, ou non nos poñemos de acordo, algúns sí que o temos claro, non nos poñemos de acordo, e haberá que poñerse de acordo, é cal é a fondura da crise que temos. Mais nada, creo que xa falei bastante, moitas grazas. Creo que agora pasamos ás preguntas. Sí, moitas grazas, Lourenzo. Aquí Aldara de novo. Pois moitas grazas por esta presentación tan suxerinte, tan enriquecedora. Gustoume tamén moito a foto das persoas levando a máscara nun tranvía, porque todas levaban a máscara ben colocada, nin por debaixo do nariz, nin na orella, nin no pescozo, nin nada, non? A veces semella que imos para atrás. Ben, agora imos dar o turno imos dar inicio á quenda de preguntas, perdón. E mentres as persoas asistentes escriben as súas cuestións no apartado correspondente, eu vou ir aproveitando para soltar xa a primeira pregunta, que van ser dúas. Vale. Ben, a primeira vouna plantexar de tres formas diferentes, pero en realidade é a mesma. Por que se os andazos matan máis que as guerras, non? Como, por exemplo, sinalabas esa tuberculose do 41. Por que estes andazos deixaron unha pegada menos traumática que as guerras? Por que a memoria das pandemias, por así dicilo, acaba difuminándose tanto no imaginario colectivo, co paso do tempo, co relevo xeracional, parece que eso o recuperamos agora cando máis o necesitamos. Ou por que a historiografía máis divulgativa ou pedagóxica tende a pasar por alto estas pandemias máis recentes, as vividas durante a idade contemporánea, e parece que só as sitúa nos séculos anteriores, nesas máscaras venecianas que ti sinalabas. Introduciches varias veces as claves para entender isto no teu relatorio, pero creo que se pode ser, sería moi interesante que afondases nesta cuestión, porque aparte esta interrelación entre virus e guerra ou virus como guerra tamén está moi presente na ágora pública. E despois, a segunda pregunta, que é máis breve, como falabas, a peste negra foi un elemento central na crise baixo medieval e foi o alumeamento dun mundo diferente. Falabas, ao rematar o teu relatorio, falabas moito desta crise e entón pregúntome e te pregunto de forma máis clara se pode a COVID-19 ser un punto de inflexión que nos axude a entrever un novo mundo sen homes malfeitores, non? Ou se crees realmente que saberemos aproveitar como sociedade esta oportunidade que sempre vén brindada por unha crise. Grazas. <laughs> Bueno, moitas grazas polas preguntas que están dan no albo. Intentarei facer resposta breve, que xa hai algunha pregunta pendente. Bueno, e grazas pola pregunta porque además me permite aclarar cousas que eu creo que non expliquei ao mellor moi ben, no? Hai máis memoria da guerra que dos andazos, porque unha é unha memoria masculina, a da guerra, e outra é unha memoria feminina, a dos andazos. Unha é unha memoria doméstica, familiar, e outra é unha memoria estatal. Unha memoria estatal, nacional, militar, no? Unha é unha memoria médica, científica, de coñecemento, e outra é unha memoria de poder. E o poder e o coñecemento intentamos unilos, pero non sempre están unidos. Xustamente uníronse despois da Primeira Guerra Mundial. Uníronos Marinetti, os futuristas, os constructivistas rusos, Stalin, Hitler e tamén Mussolini. E os uniron, mira como. É dicir, que hai unións que non son joint venture, que son outra cousa, non? Fixádevos que despois da guerra están os mortos. E pensade no presente. Os mortos, a conmemoración, os loitos nacionais, as bandeiras a media asta, os crespóns, todo eso, todo o rito que estamos vendo hoxe, é o rito que inventaron na Primeira Guerra Mundial. Bueno, que inventaron, se vais a calquera igrexa británica, ou escocesa, inglesa, veredes os mortos da guerra dos Boers, os mortos da guerra de Afganistán, os mortos da Primeira Guerra Mundial, os mortos da Segunda Guerra Mundial. Aquí, no Estado español, eliminamos os mortos de unha parte que había nas igrexas, presididos todos por un fascista, que se chamaba José Antonio Primo de Rivera, non? Eso xa nos dá idea de dúas memorias distintas, pero o obxectivo era o mesmo, non? Detrás desa guerra, desa gran movilización social militar, que non é social, é militar, non é cívica, é militar e tecnolóxica, sobre todo na Primeira e na Segunda Guerra Mundial, están os discursos de unidade, os discursos de nación, os discursos de imperio e o discurso do nacionalismo estatal, que é o militar, que é o que ten a forza. E que pasa desapercibido? Porque, bueno, hai hoxe moita crítica ao nacionalismo como ideoloxía, moi xusta por outra parte, no? Porque además son ideoloxías moi vellas, moi antigas do século XIX, pero a cuestión é que estamos rodeados de nacionalismo estatal cada vez máis e cada vez máis forte, e sin embargo non hai ningunha chamada de atención sobre eso. E eso ten que ver precisamente, bueno, co que nos está pasando. Os andazos son femeninos, coidados, médicos, científicos, e as guerras son todo o contrario. Aínda que tamén hai ciencia da guerra. E en canto á crise baixo medieval, ui, o milenarismo e o fin do mundo e os xinetes do apocalipse, fame, guerra, peste. A ver, si as relixións falaron xa sempre da fame, da guerra e da peste, e a relixión cristiana tamén, e eran, para nós son os xinetes do apocalipse, pero están en todas as culturas anteriores, é porque a xente, a humanidade é lista, sabe que coa guerra, coa fame, coa peste, vén a destrucción. O que nós temos é capacidade tecnolóxica e coñecemento para evitar a destrucción. Por eso mencionei a democracia, por eso mencionei a Unión Europea, por eso mencionei a ONU, as universidades, o coñecemento e a tecnoloxía, non? Entón, bueno, no século XIX, don Carlos anunciou, don Carlos Marx, Que foi quen mellor analizou o capitalismo xunto con Stuart Mill e os seus colegas anteriores, e lo que dixo é que todo aquelo era depredador e, polo tanto, iba a haber un crecemento constante hasta unha destrucción final, ¿no? Bueno, esperemos que eso non ocurra, pero o quecemento global ten moito que ver con esto, efectivamente, ¿no? E a reacción que temos que ter ten que ver tamén con que temos que alumear un mundo novo. Pero do mundo novo ao mundo vello, igual que isto da nova normalidade, ten que ver con todo esto. Pero recórdame algo moito máis duro, que ti coñeces, Aldara. En moitos diarios, en moitas memorias da xente que viviu a guerra, falaban da República e falaban do mundo de onte, como Stefan Zweig, ¿no? El mundo de ayer, o mundo de onte. Porque o mundo foi distinto despois da Segunda Guerra Mundial, tan distinto que non somos capaces nin de imaxinalo, ¿no? Ele sí. Entón, os mundos novos, sí, hai que construílos, pero piano, se va lontano, ¿no? Bueno, paso a... Hai aquí outra pregunta. Digo que nas fai? No, bueno, hai outra pregunta sobre que a historiografía debateu moito sobre o impacto que tivo a peste na sociedade do século XIV, ata que punto se sobredimensionou a relación de causalidade entre certas realidades e a peste. Sí, aínda seguimos, eu non son experto nese período, en fin, os meus colegas non podo falar por eles, que son os que saben, eu só utilizo como referencia historiográfica e como modelo, pero non son ningún experto en ese tema, que además é moi complexo, no? Pero a relación que hai, e que está moi estudado e con estudos ás veces contradictorios e según os territorios e os países salen cousas diferentes, non? Por eso procurei falar das regularidades. O que non hai ningunha dúbida é que a falta de man de obra dos servos que traballaban para os que vivieran de rentas ou do seu traballo ou do traballo servil, ocasionou que os de arriba o pasaran mal. Aumentaron as presións e, polo tanto, aí ese aumento das presións deu lugar tamén a unha reacción conflictiva, no? Eso é as guerras irmandiñas, eso son as remensas, estos son os ciampi florentinos e todas as revoltas campesiñas baixo medievais que están moi estudiadas e que existen por toda Europa. Detrás das cales, por outra parte, están as guerras campesiñas alemanas que están, digamos, que abrazan o luteranismo. Lutero o salva. Bueno, Lutero e todos os demais, non? É dicir, todos os demais protestantes que se enfrentan ao catolicismo, toda esa aparición do protestantismo ten que ver tamén con esto, non? Con que busca unha salvación, que daquela era relixiosa e non política, non? E esa nova cultura relixiosa dálles un papel e os salva, non? Os iguala un pouco máis, porque axuda a destruir tamén o feudalismo. Que si foi a peste ou foi a fame ou foi a guerra, en fin, a salvo de que o meu colega Andrade ou Carlos Barros ou algún outro expliquen millor, eu me quedo con que as tres interaccionan conxuntamente, pois eso, con unha triple hélice que tanto utilizamos para falar de tecnoloxía, unha triple hélice que actúa, digamos, dunha forma demoledora, non? Paso á seguinte pregunta. Bueno, a seguinte pregunta é máis ou menos o que me preguntaba Aldara, non? Si creo que a COVID supón un golpe case mortal ao sistema capitalista. Non o. Seguro que non, porque eso ten que ver con que se tome conciencia de que o sistema capitalista demostrouse indestructible. Si estamos nun contexto no que o capitalismo é o modelo que pode dirixir un comité central dun partido comunista, pois entón é que non hai nada máis adaptativo en términos económicos, nada máis triunfante. O que ocurre é que o capitalismo está cheo de vontade de cambio necesariamente. O capitalismo e a democracia son incompatibles. En términos filosóficos son incompatibles. E, sin embargo, nacen xuntos. Como se resolve eso? Pois non sei, a ciencia política e a socioloxía e a historia levan décadas intentando saber como. Quero dicir que plantexar rotundamente esa pregunta dá medo. Dá medo. Porque significa que temos que ter un sustento económico. E significa que temos que ter unha forma de relacionarnos coa natureza e de producir. Eso que aspiramos a que cambie. Que pode cambiar? Sí. Que pode enxendrar o propio capitalismo? Dificilmente. Sin embargo, tamén é verdade que si algo, en fin, explicou Carlos Marx e moitos historiadores que seguiron a súa lóxica, é que as contradiccións dos sistemas xeneran o sistema seguinte, non? Cal é o sistema seguinte? Non o sabemos. O problema é que, como alguén dixo que era o comunismo, e eso xa se fixo, a ver como facemos agora. Ese é un dos problemas que temos, non? Que avanzamos tantos futuros que nos quedamos sin a posibilidade de crear futuros novos. Eu creo que o capitalismo está en crise desde 1973 claramente. Non é que este en crise, está diagnosticado como un sistema terminal, acabado. A eso me refería con toda a potencia radical, radical digo, de economistas e de científicos sesudos, non de rapaces que estaban en barricadas, eh? No, no. O diagnóstico do fin do capitalismo e dos límites do capitalismo está feito por José Manuel Naredo, por Brundtland tamén, é dicir, por moitísima xente e por moitísimos científicos experimentais. O que ocurre é que, ademais deso, alguén ten que aceptar que perde poder e que perde ingresos e que perde posición. E aí é onde vén o conflicto. E ese é o conflicto que vamos a ter. Entón, espero que o COVID sirva para poder facer estas reflexións e asumir que temos que facer o que decíamos en 1973. Tampouco é tan extraño. En 1947 decidiron facer o que Keynes dixera que había que facer en 1920. Bueno, pois, se ahora conseguimos adecuarnos ao que levamos tempo dicindo, pois ao mellor conseguimos, non sei se acabar co capitalismo, pero sí superar os elementos máis negativos do capitalismo, non? Eu creo que con esto intentei avanzar unha resposta a unha pregunta dificilísima. <laughs> A seguinte. O normal é empregar o coñecemento da historia para tentar explicar o presente, evitar erros no futuro. Sí, eso foi o que intentei. A miña pregunta é se o coñecemento que estamos a ter do actual andazo pode axudarnos tamén a entender mellor situacións do pasado. Bueno, esta é unha típica pregunta de historiador que agradezo moito. Claro, efectivamente, o presente é o que ilumina o pasado. Canto máis coñezamos, o mellor libro de historia é o periódico, o xornal do día. É o que nos permite entender como funcionan as cousas. E nós vivimos o presente, non vivimos o pasado. A única forma, o pasado é un territorio extraño. Todo o que miremos ao pasado, mirámoslo desde o presente. O que pasa é que estamos influídos por discursos que son inerciais, por dependencia da traxectoria, por intereses, por formas culturais. E xusto foi o que me quedou por decir na miña intervención, no? Para que veña o mundo novo, e isto enlaza tamén coa pregunta anterior, os mortos teñen que enterrar os seus propios mortos. E hai que saber que o máis importante, que é aquelo do que temos que desprendernos. Entón, desde o punto de vista do historiador e da historiadora, o que está ocurrindo hoxe nos permite entender millor a crise baixo medieval, a gripe do 18, a peste antonina, claro que sí, porque estámoslo vivindo. Cando un fala, estámoslo vivindo coa distancia e temos que inferir e establecer a alteridade lóxica e necesaria para inferir o que pasou no pasado, que non vivimos, no que non participamos, do que solo temos ecos, referencias e fontes que temos que criticar. Pero como non hai nada como a experiencia vivida, efectivamente, eu sempre tuve profesores de historia moi bos e moi rigurosos, os máis bos e máis rigurosos, que chegaba un momento que decían, bueno, hai que utilizar a imaginación para saber como se sentían aquelas personas que asaltaban un castelo medieval. Que os movía. Non podemos sabelo, non podemos preguntarlles. Os de historia contemporánea, sí, facemos historia oral e vamos recollendo e polo menos nos quedan aí as voces, pero logo tamén hai que inferilo. En todo caso, a resposta é que eu creo que nos axuda moito. <laughs> E efectivamente haberá un rebrote, ademais, das investigacións sobre os andazos, que, tendo en conta que os andazos todo indica que van a continuar, non van a reducirse no futuro. Bueno, falando de avisos, tuvemos tres avisos últimamente, non? O SARS, en fin, e varios máis, non? Que xa non recordo nin os nomes porque como non chegaron aquí, parecía unha cousa asiática que xa resolvían alí, hasta que chegou. E seguramente virán máis, o sea que, efectivamente, aparte de estar preparados, tamén temos que estar, digamos, temos que ter capacidade analítica para poder relacionar o que nos pasa hoxe con eses avisos dados, non? E logo aquí hai outra pregunta. A pesar de que desta situación parece que derivará unha valorización da investigación, considera que esta pandemia poderá traer como resultado unha menor financiación para as humanidades? Sempre. Todo o que ocurre é un argumento para financiar menos as humanidades, pero xustamente, perdón, eu creo que non é un problema de humanidades ou de ciencias experimentais. Eu creo que si algo temos claro os que traballamos, por exemplo, desde o punto de vista da agroecoloxía, bueno, tamén hai unha inercia aí, non? Hai unha inercia que os de humanidades non damos superado, que é a inercia corporativa do noso ámbito disciplinar. E o que temos que traballar en lóxicas transdisciplinares. Si queremos saber algo sobre todo esto, temos que falar con matemáticos, temos que falar con virólogos, temos que falar con epidemiólogos, temos que falar con economistas, non lles podemos dicir cousas, e sobre todo a partir de algo que eu creo que é moi importante en términos de ciencia como método, no? Que é a miña explicación non é superior á túa, pero a túa tampouco é superior á miña. Se o que enfrontamos son grandes preguntas que teñen difícil resposta, sexamos modestos. Uns traballan cos datos, outros traballan cos mapas, outros traballan cos discursos, outros traballan... E con todo eso podemos construir cousas, non? O problema é que moitas veces, bueno, ás humanidades e ás ciencias sociais nos costa traballo entrar nesa lóxica, non? E as ciencias experimentais teñen moito máis percorrido, bueno, pois pola súa propia lóxica disciplinar e porque as necesidades o estableceron. É dicir, si queres facer cohetes espaciais, pois non podes utilizar só un físico ou só un enxeñeiro, non? E si que, e a microbioloxía pois aparece porque hai necesidades que se suman e como esas moitas, e a bioquímica tamén, non? É dicir, quen inventou a bioquímica? Pois non sei. Non creo que foran dous señores ou dúas señoras dicindo que temos que crear unha nova área disciplinar para financiar, non? Tamén hai que deixarlle un pouco de liberdade precisamente aos académicos, aos científicos e ás científicas para poder inventar mundos novos. Pero eso vai un pouco en contra do noso empeño en telo todo controlado. E o futuro non está controlado. O pasado é descoñecido, pero podemos saber algo del, e sobre todo podemos saber como nos inflúe, pero do futuro non sei. Vos diredes. Conocedes alguén que o coñeza? Bueno, non sei se hai máis preguntas. Penso que non. Sí. Ah, sí, hai unha aquí, sí. Que papel podemos ter os historiadores e historiadoras nesta situación de cara a ter o mellor futuro posible? Claro, <laughs> neste contexto de incerteza e ante ese inminente conflicto ao que nos enfrentaremos como sociedade. Que papel? Pois, onte tuvemos un seminario, un webinar tamén, e eu creo que é fundamental unha cousa. Falar do que sabemos. E non falar do que non sabemos. Fago unha autocrítica aos historiadores, e non só, temos moita tendencia a falar moito de política e de análise política, cando en realidade o noso coñecemento, aínda que fagamos historia política, que non é o meu caso, vai por outros campos, non? Entón, canto máis falemos do que sabemos, do que indagamos, do que investigamos, e canto máis sexamos capaces de poñer eso en relación con outros coñecementos e coas necesidades da sociedade, canto máis definamos os nosos obxectos de investigación non en función do que hai que publicar, sino en función das preguntas que se fai a sociedade e ao mundo, máis útiles seremos. Si nós investigamos en historia agraria, en historia medioambiental, que é un campo moi difícil, porque a historia política é moito máis bonita, bueno, pois creemos que estamos dando respostas, e podemos dar respostas, non? Bueno, a qué? Pois, por exemplo, a todo isto que estamos falando e a agricultura ecolóxica. E podemos destruir o mito do atraso e acabar convencéndonos de que quen sabe en realidade facer agricultura ecolóxica non é un tipo que vén de Cincinnati a explicarnos o que é agricultura ecolóxica, sino a nosa avoa que está todos os días na leira e nunca miramos pa ela, non? Pero que ten todo o coñecemento e un depósito de saberes ancestrais ou de saberes acumulados que non son ancestrais, sino que son innovadores, que permiten ter os millores tomates, os millores pimentos e o mellor pan do mundo e o mellor viño. E iso é valor engadido, pero é coñecemento. O viño é un exemplo, non? Como conseguimos Ter os mellores viños do mundo en Galicia? Recuperando as castes vellas, eliminando as novas. Curiosamente, no resto dos sectores agrarios non se fixo o mesmo. Só aí. Bueno. Entón, o conflicto vai a estar aí. E o conflicto vai ser un conflicto fundamentalmente medioambiental. Non sei se vamos a destruir o capitalismo, pero vamos a ter que destruir o capitalismo depredador. Eso está claro. E nese sentido, hai moitos elementos no pasado que nos van a permitir ter coñecementos e capacidades para facelo, non? E hai outra máis aquí. É posible a obxectividade na análise histórica ou sempre está suxeita a interpretacións ideolóxicas? Claro, isto é unha pregunta necesaria e imprescindible, non? E eu recomendo sempre últimamente, fanma todos os alumnos. E se non ma fan, é que non se enteran de nada. O sea, que é unha boa pregunta, non? E eu sempre lles respondo da mesma forma. Unha, hai un libro recente, moitos anteriores, este de Paul Henry, que explica precisamente como resolver esto, non? Todos temos cosmovisións religiosas, culturais, de xénero, de etnia, ideolóxicas, todo eso son posicións ideolóxicas, non só a posición política partidaria. Todo eso está influindo no noso coñecemento e no que nós inferimos, sexamos historiadores ou sexamos físicos. Porque un físico ten exactamente o mismo problema ideolóxico e de sesgo que un historiador, e un enxeñeiro, e un matemático. O que temos que saber nótase menos, pero cando, en fin, cando un escoita algúns explicar para qué queren utilizar o acelerador de partículas, pois a conclusión é están buscando a Deus. E cando un escoita a outros falar do Big Bang, tamén. E cando un escoita, cando estuvo aquí, a Hawking, é lo que quere é negar a existencia de Deus. E todo o seu obxectivo como científico é xustamente negar, por lo menos así empezou, ¿no?, a existencia de Deus, a través da física. A donde nos leva isto? Pois que todos os discursos son ideolóxicos e todos os procedementos son ideolóxicos e todas as aproximacións son ideolóxicas. Que se nos nota máis aos historiadores? Pois sí, efectivamente, posiblemente sí, ¿no? Pero tamén aos economistas. Outra cousa é que o coñecemento e a ideoloxía non é aquelo que ocultamos para que non se note, sino aquelo que intentamos evitar que nos impida ver. Falábamos antes da observación directa dos médicos musulmáns e dos médicos xudeos frente ao oscurantismo dos flaxelantes e dos que poñían velas a San Roque. Bueno, pois aí está. Temos que ver onde está a luz, temos que ver onde está o coñecemento. O empírico, a observación. E eso sexas historiador ou físico. Aquí pregunta outra persoa: falaches dun tema de actualidade como é o quecemento global como consecuencia dos gases do efecto invernadoiro. Crees que isto pode dar lugar a novos andazos e que papel vai ter a agricultura intensiva tal e como a coñecemos agora? A ver, o meu coñecemento é limitado respecto do primeiro. Respecto do segundo, non hai ningunha dúbida. Vamos. Non hai ningunha dúbida. Acábase de publicar isto. Non sei se o vedes, que o explica perfectamente. Cal é o papel contable da agricultura intensiva na destrucción dos ecosistemas e na produción de, digamos, de caos ambiental, ¿no? Si queremos construir unha agricultura de futuro, ten que ser sustentable. Si ten que ser sustentable, só pode ser ecolóxica. E si ten que ser ecolóxica, temos todas as receitas para facela. Sabemos todo o que hai que eliminar. O problema é que para eso temos que evitar a sensación de volver atrás. Hai un colega, en fin, un gran experto en todas estas cousas, que traballou moito sobre isto, un economista que se chama José Manuel Naredo, que é economista, pero tamén en moitas máis cousas, no? E que xa fixo a análise enerxética e os balances enerxéticos da agricultura española en 1980. E xa demostrou todo isto. Aquí o que se fai en este libro que se chama Historia de la Agricultura Española desde unha perspectiva biofísica, 1900-2010, de González de Molina, David Soto, que por certo agora é profesor aquí, foi doutor aquí, e Enrique Aguilera e moitos outros, donde hai economistas, historiadores, agroecólogos, ecólogos e unha enxeñeira agrónoma, Bueno, pois o que demostran, igual que demostrou José Manuel Naredo, é que o modelo é insustentable, pero que o sabemos desde 1980. Aquí se demostra para todo o século XX. Entón, por que non o modificamos? Esa é a pregunta. Que temos que facer para modificalo? Sabemos o que temos que facer. Eliminar todo o modelo de agricultura intensiva, que implica pois un modelo de agricultura industrial, que é un desexo tan antigo como que está xa no século XVIII. Hai un libro precioso italiano que dice La agricoltura como manufactura. Claro que querían construir a agricultura como industria, e non o conseguiron, pero como non o conseguían, a eso lle chamaron resistencias de labregos atrasados, cando en realidade, hoxe, polo menos desde o punto de vista da memoria do gusto, seguimos apreciando todo o que eses labregos atrasados nos dan. Pimentos de Padrón, tomates da horta, un pan que se fai en Galicia de forma artesanal cunha auga estupenda e con fórmulas moi vellas, uns viños maravillosos sin filtrar e con castes que xa non había, que houbo que recuperar, en fin, como a branca lexítima, houbo que ir hasta Asturias prácticamente para recuperala no pico das montañas, no? Bueno, pois sabemos como facelo. Que nos falta para facelo? Eso que temos que discutir. E a única forma de poder facelo, ademais, e volvo ao papel da universidade, é coa independencia do académico. O noso papel é ser independentes, ter independencia de criterio. Para eso se crearon as universidades. E ter comunidade académica, e ter comunidade científica. Foron eles, os estudantes, os que querían saber, os que fundaron as universidades. E buscaron os mestres para que lles aprenderan. E é unha institución que ten, pois, 800 anos, máis, e que se basa en ter espacios de libertade para decir verdades, para buscar verdades, para crear coñecemento. Solo desde as universidades poderemos efectivamente romper con esa agricultura intensiva que é unha das maiores causantes de gases de efecto invernadoiro. E é unha acción combinada, que inclúe tamén, digo porque hai filólogas e filólogos escuitándome, inclúe tamén o análise do discurso. Claro que sí. Si nós decimos vamos a recuperar a agricultura tradicional, meu pai di, toleaches. Como vamos a recuperar a agricultura tradicional? O tradicional é malo, o moderno é bon. Pois, para empezar hai que cambiarlle o nome, ¿no? Si decimos hai que decrecer, como dice José Manuel Naredo, dice, non podemos decir eso. Como a xente vai querer ir para atrás? Si estamos educados no desenvolvemento e no avance constante e no progreso constante. E ademais eso é a nosa vida, é a nosa experiencia vital. Tú que queres? Mellorar. Como vas a parar? Por eso que o capitalismo está metido nos miolos. É moi difícil de destruir. Está metido no discurso, non solamente na economía. E, polo tanto, sabendo todo o que temos que facer, preguntémonos que temos que facer para conseguilo. E iso é un labor, pois, de humanistas, de agroecólogos, de historiadores e historiadoras, de economistas, de sociólogas, de moita xente, non? Bueno, creo que xa vai ben, non? Ou non? Ah, no, hai aquí outra máis. Eu sigo, eh? Eu sigo. Vos diredes. Podo seguir ou podo parar? Bueno, como traballo ao xornal, pois canto máis traballo destajo, máis me pagan, o sea que ben, non? Dime aquí un amigo, ademais, que non vou citar, pero que é amigo, que o saibades. Estou totalmente de acordo contigo que a resposta a un determinado problema depende da perspectiva ideolóxica. Un bo exemplo o temos na resposta aos problemas de saúde da poboación. Esta persona sabe desto. Non é a mesma nun sistema liberal como Estados Unidos que nun sistema nacional de saúde como o español. Efectivamente. Efectivamente. E bueno, estámoslo vendo. Pero tamén estamos vendo outra cousa moi dura. Aproveito para decir ao amigo Agustín. E é como nos acabamos de dar conta de que o mellor sistema sanitario do mundo non era tal. E temos que asumilo. E acabamos de darnos conta de que o crecemento e o desenvolvemento dos seguros privados, que ten 30 anos, e das aseguradoras privadas, que ten moito máis, estáse facendo a costa do público. E que non ten que ver xa só con esa, digamos, con esa coartada de que os médicos da pública traballan na privada, que tamén ocurre. Non, non, é que un dato que temos deste tempo é que o 80% dos funcionarios teñen seguridade privada e non seguridade social. Entón, claro, eso tamén. un dato importante, cando os que traballamos na pública, no 80% buscamos seguros privados, pois tamén está dicindo algo respecto de moitas cousas, non? Cando non hai ningún tipo de debate público sobre isto, non? A ver, os que estudamos o pasado, sabemos que o comunitario, o mutual, o cooperativo, a construción de cooperativas desde finales do século XIX, de mutualidades, están por aí. A mutua madrileña é eso, Muface é eso, non? Foron instrumentos xustamente para as mutuas gandeiras, os sindicatos, as sociedades agrarias, eran instrumentos a nivel grande, pequeno, de moi pequenos ou de moi grandes, ou de obreiros ou de labregos, para apoiarse mutuamente, non? Claro, si Muface, que tamén é unha mutua, o que fai é que os que traballamos no público nos desviemos á privada, non é un problema de individuos, non é un problema de persoas, é un problema colectivo, é un problema de que non é unha culpa personal, é un problema de que ninguén, desde os partidos de esquerda, nin dos partidos de dereita, nin desde os sindicatos, nin desde ningún sitio, introduciu o debate sobre o importante que sería que en vez de estar afortalando o privado e o seguro privado desde os traballadores públicos, afortaláramos a seguridade social. Porque ao final o privado, polo menos no caso español, funciona gracias ao público. O sea, é un parásito do público. E cada vez é máis parásito do público. Todos o sabemos, non? Levámoslo ao discurso individual, ao discurso familiar. Si che pasa algo importante, a donde tes que ir? Pois xa está. Pois non é si che pasa algo importante, é que queremos fortalecer colectivamente? Cal é o discurso político? Cal é o discurso sindical? Cal é o discurso colectivo? Cal é o discurso mutualista? Pois construamos un discurso mutualista en términos políticos, pero bueno, aquí non estou falando como historiador, estou falando efectivamente desde a miña posición cívica, que tamén teño dereito a tela, no? Pero que tamén está fundamentada nunha vella frase que sempre escoitei na miña casa e que vén do século XIX, que a unión fai a forza. E eso sabémoslo todos e todas. E significa que, bueno, pois os pequenos se unen frente aos grandes e volvemos aos irmandiños. Porque se non fora polos irmandiños e como resolveron aquelo, pois posiblemente hoxe estaríamos gobernados e as nosas terras, en vez de ser nosas, é dicir, de 1.700.000 propietarios rústicos que hai en Galicia, serían pois da Casa de Castro, da Casa de Andrade, da Casa de Monterrey, misturados coa Casa de Alba e con outras casas, non? Bueno, pois eso non o temos aquí. No sur sí, aquí non. Por qué? Bueno, pois porque históricamente os conflictos se resolveron dunha determinada forma, non? Hasta ese punto nos inflúe o pasado. Bueno, e calo xa, eh? Pois ata aquí a sesión de hoxe. Moitísimas grazas de novo, Lourenzo, por este relatorio tan interesante, por levarnos a todas a través deste percorrido da historia en tempos de andazo que, pois, sen dúbida, como acabamos de ver, pois, nos aporta moitas reflexións para este tempo presente. Grazas tamén a todas as persoas que asististes a esta videoconferencia nos vosos fogares, porque sodes vós por quen se fai todo isto, e, polo tanto, tamén reitero o meu agradecemento ao Campus da Cidadanía do Vicerreitorado de Investigación e Innovación polos seus esforzos por facer todo isto posible e crear un espazo de escoita, un espazo de debate e tamén de reflexión. Nada máis, cuidadevos moito, cuidade moito a vosa xente e ata pronto.